Nun almorzo informativo en Vila García cos medios de comunicación da zona, o presidente da Deputación de Pontevedra fixo balance do feito neste último ano nas comarcas do Salnés e Caldas. Luís López cifrou o investimento en máis de 30 millóns de euros a través de programas como o Mais Provincia, o Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas, o PON 2030 ou en diversas actuacións do Servizo de Infraestructuras. Este goberno da Diputación de Pontevedra leva inxetado nas comarcas do Salnés e Caldas case 30 millóns de euros en investimentos municipalistas. É dicir, só os referidos aos grandes planos de obras. Plan Mais Provincia, 12,1 millóns de euros. Estamos a falar dun plan de obras e servicios o máis alto da historia da Diputación. 1 millón de euros para o Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas, donde aquí Vila García de Arousa foi o concello que máis fondos percibiu de toda a provincia, con máis de 200.000 euros. Na comarca do Salnés, López salientou as achegas que recibe o concello de Vila García, segundo indicou, un dos que máis recibe da zona. Eu creo que este goberno é o que mellor entende e máis atende a Vila García de Arousa. Apenas hai grandes transformacións neste concello que non leven a nosa asignatura. Datos. 1,4 millóns recibe do Plan Mais Provincia, co cal estamos a financiar ao 100% a humanización da Rúa Conde Vallellano ou a mellora de acceso por Venceslao Fernández Flores. Nesta comarca tamén puxo como exemplo unha achega de 800.000 euros para o miradoiro da Peixería de Sanxenxo, preto de 750.000 euros para a reforma do complexo deportivo das Bizocas no Grove, 470.000 euros para a reforma da Escola Infantil de Meis ou 420.000 euros para a primeira fase da mellora da pista deportiva de Dena, en Meaño. Destacou tamén a mellora da estrada Baión-András en Vilanova. Desbloqueamos unha obra que estaba paralizou o anterior goberno por puro sectarismo ideolóxico, que é a estrada de Baión-András, para que xa para a primeira fase destinamos 770.000 euros. Na comarca de Caldas, a Deputación financia o 100% dos proxectos de saneamento de residuos en Soutelo de Abaixo por 400.000 euros, así como unha intervención na estrada Caldas-Vilanoviña. En Moraña estáse a financiar con 1,3 millóns de euros o ensanche da estrada Mané-Rebón. O organismo provincial destina en Valga 520.000 euros para unha senda peonil e en Pontecesures máis de 460.000 para o acondicionamento da estación de tren.